casting Sí. para decidir quen vai ser a nova comisión de festas de Valenzá. Vale, somos do xurado. Vamos poñer así un pouco o Manuel de Andrade. Ya me queda claro que é o polimalo. E, veña, que entre o primeiro candidato, vamos. Temos candidatos, vale, veña, Temos pois o primeiro. candidato, vamos. Vale, aplauso para él, sí, señor. Boas Moi tardes. boa tarde, como se chama vostede? Ramón. Ramón, que anos ten, se pode saber? Bueno, estou máis próximo á terceira idade que a segunda. E por que formar parte dunha comisión de festas é o soño da súa vida? Contenos. Home, eu sempre fui moi festeiro. A verdade é que sempre fui moi festeiro. Entón, para unha vez que podo axudar e organizar as festas, que mellor para organizar as festas que un festeiro? Pois non está mal Non ten visto. vostede máis interés que ese, quer dicir, non hai un interés económico detrás, non ten vostede algunha parella familiar ou alguén que queira colocar na festa. Nada. Contéstolle cunha pregunta, con unha resposta. Eu xa teño a luz pagada, co cal non vou a roubar na comisión. Bueno, a luz pagada depende de onde estés, eso falaremos despois, pero o importante, o tema, por exemplo, preguntas básicas. O combo dominicano, de onde é isto? Unha pregunta que teria que saber calquer presidente como se fez. Combo dominicano, chamándose combo dominicano, pois non sei. Será da República Dominicana, digo eu. Ai, me mete un fallo aí. Mal. Más para aquí, más para Que aquí. Soy vergonza. primeiro de Verbeneiro. Eso é, veñen das Canarias. O sea, Importamos Das illas. todos da Liga, das Chámase Illas Canarias. combo dominicano. Sí, home, e tamén vostede se chama Ramón, mas non vende fertimón. Bueno, Mira, eu teño unha pregunta moi sí. interesante, porque claro, Siguiente pregunta. as festas, vostede sabe que hai que financialas de alguna maneira, porque as orquestas cobran, todo o mundo cobra. Vostede como pensa financiar isto? Ir por as portas? Que Maximino vai ao carto, Claro, sí, é o meu. En caso de que vostede vaya por as portas, como vai a convencer vostede aos veciños para que lle den diñeiro? aí estamos. Tarifa pregunta. plana. Vou a poñer unha tarifa plana. Todos os veciños van a pagar o mismo. E se non queren pagar? Aquí levo o listado e logo fago algo que se facía antes nos povos, que poñer a lista do que paga cada un e sobre porta da todo iglesia. que aparezcan aqueles que non queren pagar na festa. Mini punto por isto. A mí Eso esto pode vulnerar a gustoume. lei de protección de datos. Que claro, aí está. poñas ti Bueno, con se Miki. chamamos ca legalidade, e habrá que declarar tamén o que se recada. Bueno, Maximino, Sí, son claro que festas, sí. nas festas No, todo se vale. hai que declarar, non nos metamos Bueno, en xardís. Eu quero que unha última, que esta sí que me parece... ten que ser sí ou sí, sobre todo se alega vostede que quere ser da Comisión de Festas porque ten espírito festeiro. Claro. Se lle botamos unha peciña destas que non falta en ningunha verbena, ten que saber como se baila, vale? Vale, Que Sí, veña. hai que botarlle gana, actitude, e saber Pero a as clásicas, coreografía, as verbenas das clásicas, o sea, un paso doble, unha rumba, unha cosa destas, do non? que se leva agora, vale? Do que se leva agora é sempre, venga. Reggaetón e cosas destas. Atento, que soy a música, dalle, Jaime, a ver. Quiero que me des Hombre, un clásico. un besito nada más. Vamos, bueno. Oyo, que no está mal. Orquestra Nueva Línea, que estará en todas Hombre. las verbenas, ¿no? Este é un tema de Mira, nova mira, línea mira. que era como eu vexo pa conga. Isto supera, esta prova está superada. No, isto é, eu vexo que parece, eu se baila así, a ambulancia gastaríamelo, porque a ambulancia pensaría que lle está dando un ataque a esta persona. Mal, non vexo actitude. Vale, non- pues veña, outra definitiva, Pero outra nas festas definitiva. cada un baila como quere, non sei. No, isto ten un baile, isto que Pa min requiere unha ten un seriedade. pase, pa min botoulle No, pero actitude estamos polo falando de menos. presidente, non é un calquera, é presidente Bueno, da Comisión sí, de Festas de Barbadas, non nos vale calquera cousa. Vale, entón, que facemos O con él? mellor Porque por agora... puesto de borracho da festa. Eso sí que... que hai que decidir se Quédome coa poñemos súa cara, a Ramón ou non. Cando veia que a festa, quédome coa súa cara. Eu A este é ver, o meu votos papel. a favor, votos en contra. Quen pensa que Ramón ten aptitudes para entrar a formar parte da Comisión de Festas? Levantamos a man. Eu penso que para o próximo ano, este ano non Eu está. tamén. Que delle un soa. Pero este ano... Este Bueno, ano. En unha serio? pregunta básica, eu creo A que isto... ver. Dos cartos que recaude para a festa, ti canto